Comezamos a roda de 3 coa valoración de partido, que saídamos pasos compañeiros. Bueno, creo que foi un partido de dos tempos diferenciados, moi diferenciados. No primeiro tempo o meu equipo non me gustou, creo que, bueno, estuvemos un poquinho temerosos, pouco valientes co que queríamos facer, así no descanso, fixemos cambios para ser máis ofensivos, ter máis xente en campo rival para presionar máis alto e poder xerar máis peligro do que fixemos no primeiro tempo. Nos chegou un gol, bueno, nunha acción aillada e nun erro individual, bueno, que tal e como viñamos dese cambio de dibuixo, dese cambio de homes no descanso, que nos podía facer dano, pero creo que o equipo pois se repuxo ben, foi capaz de dominar, de empatar o partido. A cada bo golpe noso, creo que nos responderon con un golpe eles, non? Con ese 1-2 outra vez moi pronto, demasiado blandos a nivel individual, bueno, para defender a nosa área. Despois chega a acción do penalti que con 10 minutos por diante poder empatalo, bueno, creo que habría un partido diferente. Bueno, foi unha lástima ese erro. Bueno, pues xusto despois dese erro chegou un 3 que creo que outra vez por unha falta de agresividade individual nas accións do rival, pues nos castigou, non? Este tipo de equipos te castigas e concedes demasiado, pero creo que estuvemos mellor no segundo tempo e que, bueno, tuvemos as nosas opcións, non? Que resulta un pouco engañoso porque son 3 goles, pero que estuvemos cerca de puntuar e me queda a pena de se empatáramos en ese penalti ver como iban a ser esos últimos 10 minutos. Que buscabas cos cambios do descanso? Non sei se era mellorar a salida de balón, que vos estaba costando un pouco, ou profundizar máis por bandas? Mira, era primeiro axustar moito mellor a presión por dentro, non? Ter moitos máis homes por diante, 2 dianteiros, un media punta que estaban por dentro, os 2 carrileros eran 2 extremos, que eran Boedo e Ander, tamén para que foran ben arriba a presionar. Meixús nos dá sempre moito equilibrio, moitas pernas, e con Uzal traballar mellor por dentro, que nos estaba costando roubar no primeiro tempo, ter moita xente por diante do balón, bueno, para buscar as cosquillas ao Zamora, porque no primeiro tempo fixemos moi pouco dano, non? Bueno, nos chega ese gol aos 2 minutos de salir, con todos esos cambios, é complicado de xestionar, pero creo que nos repuxemos ben. E non sei se como adestrador doe máis ver estes erros que dicías agora de ser máis contundentes nas áreas, cando parecía que xa se superaran eses erros nestes últimos 3-4 partidos, que xa se vía unha defensa moito máis contundente e que salvaba mellor os partidos. Sí, a ver, me queda pena porque encaixar 3 goles na casa como foron, pois é complicado de digerir, non? Está claro que, bueno, hai un proceso para algúns futbolistas que teñen que vivir en esta categoría, certos duelos que só co físico non che dá, que tes que saber leer cando ser contundente, cando hai que cortar a acción do rival con contundencia. Bueno, nos falta a veces eso e despois nos penalizan casi na área pequena con dous goles, non? Eso é complicado de asimilar. Como está o vestiario agora? Porque é un partido duro de asimilar, porque estás preto de sumar diante dun grandísimo rival como Zamora, pero é que son demasiados golpes nun partido e ás veces o un 3 é bastante duro, bastante injusto para o visto. Sí, home, me parece que injusto, pero están aí, eles fixeron 3 goles, é certo que a 8 minutos de final tuvemos unha opción para empatalo cando mellor estábamos, cando estábamos xerándolle moitas situacións de peligro. Bueno, o vestuario normal acaba tocado porque cree que fixo moitas máis cousas como para marchar levando un 3, non? Pero en esta categoría, temos falado moitas veces con eles, hai que saber adaptarse a estes momentos, non? Aquí ganar con moita asiduidade é complicado, hai momentos como estes, que é unha derrota dura, pero temos que repoñernos rápido, analizar ben e pensar no seguinte partido, porque isto non para, non espera. Está claro que, bueno, cando melloramos somos competitivos contra calquera. Muy bien. Nada.